Bueno, pois como debe estar, sen... O alcalde Manuel González pide á Sanidade que se tomen medidas para poder cubrir a praza de pediatra no centro de saúde da localidade, cuxa ausencia se prolongará por un período de 2 meses. Un problema que, segundo el, ocasionará enormes prexuizos para as familias do municipio, que deberán estar este tempo sen este médico especialista, debendo desplazarse a outros centros de saúde de fora do municipio para poderen ser atendidos. O BNG da localidade tamén se fixo eco desta problemática. A súa voceira, María Xosé Suárez, carga contra a Xunta, que, segundo ela, volve a castigar as zonas rurais con novos recortes de servizos. Os rapaces do noso concello están sendo derivados ao pediatra de Noia, pero é que en Noia tampouco hai pediatra, porque o pediatra de Noia está de baixa dende antes do verán. Solo hai unha médico de familia durante unhas horas pola tarde que fai a función de pediatra. Co cal nos atopamos cunha grave situación comarcal, porque os nenos de Outes e os cativos de Noia acaban sendo todos remitidos ao Concello de Lousame, donde sí hai unha soa pediatra, que obviamente é insuficiente para atender, xa non digo os cupos, porque é algo imposible e inviable, senón para atender incluso as urxencias. É curioso, non? Escoitar como dende as distintas consellerías se aposta polo rural, pero logo, á hora de dar servicios, pois non os temos. Nin en pediatría, nin en centros de maiores ou en puntos de atención á infancia. O BNG ten previsto levar este asunto ao Parlamento a través dunha iniciativa parlamentaria para tratar de buscarlle unha solución a este problema que afecta de forma xeneralizada a moitos concellos de Galicia.